Son días que lamentablemente se le echa muchísima mierda al fútbol, así de claro. Y hoy pues se ha manchado esta bonita profesión porque el primer gol nunca tenía que haber entrado, es antideportivo, así de claro. Conseguimos una victoria, creo que clara, concluinte, merecida. A mí parece que é un gol claro, un gol sin moita discusión. Despois cada un mira as cousas según lle vai na feira. Esta é a xogada a que se refiren os técnicos, a do primeiro gol do Pontevedra. Igor marca de vaselina portabaleira despois de que Rubén Falcón chocara na súa saída con Iván Espadas. Xulguen vostedes, era o minuto 14, como consecuencia dese golpe nas costelas, o porteiro do Leganés pide o cambio 9 minutos despois. O dianteiro brasileiro desquitouse da irregular temporada que leva metendo tamén o 2-0 a 8 minutos do descanso. Pero antes que ningún foise pro vestiario TT. O xogador do Leganés viu o segundo cartón amarelo no tempo engadido. O Pontevedra sentenciou o encontro aos 10 minutos do inicio do segundo período. Sergio Castaño estreábase como goleador esta temporada con esta cabezada. Con esa superioridade manifesta, o conxunto granata ofreceu a súa mellor versión. Gerardo, nada máis entrar no campo por Espadas, reconciliouse co técnico e ca afección marcando o cuarto no minuto 69. 4 minutos despois, Sergio Castaño a piques estivo de repetir, pero nesta ocasión o seu remate estrelouse no longueiro. Nunha contra, Jonathan Valle meteu o tanto da honra do Leganés, que chegaba a Pasarón como segundo clasificado e o equipo menos goleado do grupo. Pero de nada lle serviu. Dani Pendín uniuse á festa goleadora marcando o definitivo 5-1 a pase de Igor. Se alguén discute que foi superior neste encontro é que necesita gafas de aumento. Con este triunfo, a afección gozou por fin en Pasarón. O Pontevedra deixa a zona do descenso a 2 puntos.